Bos días, antes de nada, a todos e a todas. Esta orden do día que é do mes de marzo. Sesión ordinaria que facemos no Concello debido a que temos o sorteo das mesas electorais para as vindeiras eleccións xerais de abril. O primeiro punto é o borrador da acta sesión anterior, 25 de febreiro de 2019. Alguna alegación? Estou en pleno, chamote despois. Alguna alegación? Non hai. Votamos a favor. Votos a favor de 14, 15, non? Faltan Sara e Camila. 14. Bueno, Camilo está chegando e Sara, se sabedes que ten a súa filla con un tema delicado e non vai asistir. Estará hoxe aquí nin supoño que nuns días. Pasamos ao segundo punto, que é o sorteo das mesas electorais. Entonces, os voceiros, vamos ao registro. Veña, Emilio Pardo, Patricia Aurora Mesa. Bueno, pois aquí están as mesas de todas as escolas de Mos. En principio me dice Kenia que hai 8 suplentes, co cual me parece complicado que teñamos que volver a facer o pleno, porque outras veces tuvemos que repetilo varias veces, porque os membros da mesa pois tiñan dificultades algúns para asumir a credencial no seu momento, pero agora non. Dice ela que con 8 suplentes por persona, bueno, pois que isto se dá por finiquitado. Estas son as mesas con todos os seus membros, hasta dentro de un mes que tendremos que repetir o proceso para as municipales. Votamos, entonces, isto hai que votalo, non? Non? Non. Vale, pois procedemos entón ao terceiro punto, que é a bonificación da exención do icio da Comunidade de Montes de Guizán. Simplemente que consta o dictamen da Comisión Informativa e procede ao debate. Alguna intervención? Sí, bueno, aquí quedáramos nun pleno anterior de que se iba a regular unha ordenanza para establecer os criterios de exención tributaria do icio, e a día de hoxe ainda non a temos. De feito, nin a propia interventora se pudo posicionar no seu informe, por canto carece de criterios para establecer se se cumplen os requisitos, non, para bonificar. Nos, en este caso, vamos a votar a favor, como fixemos hasta ahora, pero sí que queremos que xa é hora de que se faga esa ordenanza e que se establecen os criterios de cando se deben concesionar a exención e cando non. Alguna intervención máis? O Partido Socialista vai votar a favor, como dicen hasta ahora. Emilio? No, eu non vou... Pablo? Vale, pois creo que expliquei con toda a claridade que puden, pero a veces, a pesar da claridade, non se entende ou non se quere entender. Vostedes pediron a regularización. Non. Sí. Non, o que pedimos que foi que se establecera nunha ordenanza... Me pode deixar intervir? Estou no uso da palabra, vostede rematou e agora me toca a min. Vostedes pediron no pleno anterior que foi unha bonificación de que parroquia? Foi Guizán tamén? Non, claro. Eu creo que foi Guizán, non? Bueno, da igual, era unha comunidade de montes. Debe de ser de Mos, da Casa Blanca, das obras da Casa Blanca. Ah, sí, é certo. En ese pleno, pois sempre por parte de Gañamos e do Bloque, cada vez que se bonifica unha taxa a unha comunidade de montes, aparece o debate de que isto hai que velo e non vou a continuar. Entonces, a miña resposta foi contundente, e eu vou a decir unha vez máis. Vostedes pediron regulalo, e eu lle contestei o mismo que lle vou a contestar agora. Xa está regulado, e que xa está regulado, xa hai un apartado na lei que dice o que se pode bonificar e en que condicións. Entonces, cando unha comunidade de montes de Mos fai unha obra en beneficio do Concello, o Concello lle bonifica. Está clarísimo, non, Víctor? Sí, o sea, yo esos criterios non desconozco. De feito, a propia intervención tesorera, mellor dito, tesorera establece que non se pode pronunciar se se debe concesionar ou non porque carece deses requisitos, que se deberían regular por ordenanza. Os criterios que establecen a lei son criterios generales que non permiten establecer en que casos concesionar ou non. Entonces, se a propia tesorera dice que non ten os requisitos para poder pronunciarse, canto máis nós, non? ¿Vostede está de acordo en isto?
en bonificar unha comunidade de montes que está facendo unha obra para o Concello e para a parroquia? Sí, pero me gustaría tener un requisito, No, uns criterios claros en que casos sí, en que casos no. Preguntelle sí ou no. En este caso, sí. Bien, pois eu tamén estou de acordo e o Goberno está de acordo e agora veremos o resto dos membros da corporación. Entonces, mire, unha vez máis lle digo, para a alcaldesa e para este Goberno, que o que temos está claro as condicións para que unha asociación de veciños, cultural, comunidade de montes ou etcétera, cada entidade deste Concello que queira facer unha obra en beneficio da comunidade será bonificada. Ese é o criterio. Yo explico cada vez que isto ven a pleno. Unha vez máis, non vamos a facer ninguna ordenanza, ni vamos a regular nada porque está regulado. Cada comunidade de montes, asociación de aguas, de veciños ou do que sea que faga unha obra en beneficio de unha parroquia ou do Concello, en este caso, evidentemente, que lle vamos a cobrar? Eu creo que está clarísimo. Algúnha intervención máis? Votamos. Votos en contra. Abstencións, votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. O seguinte punto é o recoñecemento extrajudicial de crédito. O terceiro ditame de Comisión Informativa de Facenda en data de 25 de marzo de 2019. Gañamos. Sí, bueno, outra vez máis se trae outro reconhecemento extrajudicial de crédito. Nos preguntábamos se este iba a ser o último, entendíamos que non. Visto, aparece outro de 94.000 euros que se trae agora a pleno. Neste mes tamén se levou á Xunta de Goberno outro por 50.000 euros. E nós, bueno, xa que dixeron que éramos os que mentíamos, que non iba a haber máis recoñecementos extrajudiciales de crédito, pois miramos que aparece un largo desfile un tras outro. Actualmente estamos en máis de 800.000 euros que se están de facturas atrasadas que se están recoñecendo con cargo ao orzamento municipal, pero o máis triste de todo é que ao parecer, porque nos están comentando os acreedores, é que nin siquiera se están pagando eses recoñecementos extrajudiciales de crédito, é dicir, se están aprobando, pero non hai cartos, non hai liquidez para pagar. Isto demostra máis, unha vez máis, a nefasta xestión económica, é dicir, a deuda alarmante, xa non a deuda bancaria, sino a deuda comercial que está asumindo o Concello, sobre todo que se está incrementando estes meses de preelectorales. Bueno, nós únicamente facemos fincapé no que ven a pedir a interventora nos seus informes, non? Que está dicindo que se están pagando, cando se pagan as facturas se pagan con absoluta arbitrariedade, sin ningún tipo de orden e concierto, que o procedimento que se sigue non é o procedimento legal establecido, que se está tardando máis dos 30 días que marca a normativa de morosidade para pagar os proveedores. De feito, se están pagando facturas con un ano de retraso. Bueno, e nós nos preguntamos cantas facturas quedan máis nos caixóns e a canto ascende realmente a débeda comercial cos proveedores. Esa é realmente a pregunta que lle quixéramos facer a vostede, e se ten a ben que non la responda, porque a día de hoxe non temos unha auditoría de canto ascende a débeda comercial do Concello de Mos cos proveedores. Eu pensei que a sabían, porque hai moito decían que 3 millóns de euros nos caixóns. Son estimacións. Son estimacións, o que teñen vostedes é bastante pouca seriedade. Sí. Bastante pouca seriedade. Mire, sabe que lle digo? É que non me vou a molestar nin en contestarlle ese discurso de manipulación sempre e de mentira. O pleno de febreiro aprobou facturas pendentes. Efectivamente, os proveedores queren cobralas, pero aquí está a interventora e tamén podo chamar a tesorera, e que o trámite desde que se aproban no pleno hasta que se pagan é que tranquilamente pasa un mes ou máis. Vostede que pensa que hoxe aquí aprobamos as facturas e mañán se pagan? Está moi confundido, Debería de saber un pouquiño máis de como funciona a intervención e tesorería. Hai un trámite previo e, por suposto, que supoño que en este mes de abril se van a abonar as facturas que se aprobaron no febreiro deste ano. E hoxe, pois, veñen unhas cuantas máis que no pleno pasado todavía estaban sin presentar. A deuda alarmante, bueno, pois eu volvo a repetir o que hai. O Concello chegou a 12 millóns de euros de débeda e terminamos a legislatura con 5 millóns de euros. E o que hai abaixo en tesorería para pendiente de aprobación ou de pago, pois é ao redor de 1 millón de euros, como calquera Concello
que ten no trámite diario de facturas entre que se aproban, se pagan ou non se pagan ou non se aproban, que haya baixo pendente 1 millón de euros. Pois é algo do día a día dos concellos. Mire, o de abaixo, que están gobernando tan gracias ao apoio de Marea, Izquierda Unida, gañamos no, ali non sei como se chama, porque xa me perdo con tanta ensalada que vostedes teñen organizada. Pero a realidade é que abaixo, pois hai 7 millóns de euros na tesorería, non no banco, na tesorería. Entonces, como vostedes, un goberno de esquerdas, como lle chaman vostedes, un goberno de esquerdas ten abaixo 7 millóns de euros pendentes de pago no queixón, non no banco, no queixón. E aquí temos pois alrededor de 1 millón de euros. E me decía, diga a verdad, diga realmente a deuda que ten o Concello. Xa yo estou dicindo, pero se non me cree, vaya abaixo ao salir de aquí. E estou dicindo que no banco hai 5 millóns de euros e en tesorería e intervención pendientes de pago de facturas entre o ano pasado quero dicir, de outubro para aquí pode haber aínda, outubro e noviembre pode haber unha factura pendiente de pago aínda, é dicir, de finales de ano e destos 3 meses. Non hai nada máis para atrás, caixóns cheos de facturas de anos anteriores. Vostede que dice? Caixóns, porque hai que archivalas, Patricia. Como dixo outro día a interventora na comisión, a maioría son facturas de cierre de exercicio de 31 de decembro, o sea que non se poden levar antes, entonces vamos a absternos. Gracias, Emilio. Pablo. No, simplemente decir que os proveedores tienen que cobrar, pero bueno, vamos a... Procedemos entonces á votación, votos en contra. Gañamos. Abstencións, Partido Socialista, Emilio e Pablo. A favor? Perdón, eu voto negativo como sempre no reconhecemento. Emilio e gañamos. Vota en contra. Abstencións, PSOE e Pablo. E votos a favor, Partido Popular. Pasamos agora ao quinto punto, que é a expropiación forzosa para a execución da humanización da Estrada Generoso Domínguez dende o camiño da Quinta ata a igrexa de San Pedro, non San Martiño, de Cela. Emitiuse dictamen da Comisión de Patrimonio en data de 25 de marzo del 2019. Nadie se deu conta desto? No debe estar así en el... No, pero la comisión venía bien. La comisión venía bien, venía San Pedro. Queda volcado del expediente. No, Pedrillo nos cambios. Querían levar a obra para outro lado, Cándido. Sin expropiación. Veña. E algunha intervención? Nada, No. totalmente a favor. Bueno, sabedes que nos hubiera gustado facer a obra toda xunta e debido a este propietario pois se nos impediu poder facela. Entonces iniciamos os trámites hoxe, a obra ascende a canto? 500... Podes velo? Será unha continuación do que estamos facendo hasta ahora, todos son cesións voluntarias e acordos cos veciños, excepto este propietario. Esperemos que non faga recursos judiciais, nin moito menos, e que entonces podremos a finales deste ano dar por terminada o que é o trámite da expropiación para facer a contratación da obra no ano 20, é dicir, xaneiro, febreiro. Sí, sobre 500 y pico, pero es que non lo tengo. Bueno, son 500 e pico mil euros que sumados aos que se están facendo agora pois van alá para 800.000, casi 800.000 euros. Votamos entonces en unha gran obra para Cela. Xa temos feito unha vez unha expropiación forzosa urxente. Esta non podría ir tamén por aí? Sí, pero xa vai por urxente. Urxente? Sí, sí. Pero urxente son 8 meses. Os digo ahora el... Sí. Claro, entonces... Bueno, pois sí, eu creo que hacia diciembre aproximadamente debería estar terminado. Votamos entonces, está aquí o presidente da Asociación de Veciños de Cela, que supoño que veñen preocupados porque isto vaya adiante e por suposto que vai a ir. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Resolucións e comunicacións, e rogos e preguntas. Miguel. Bueno, vamos a ver. Hai unhas semanas vemos anunciado na prensa como vostede e o seu partido convocaron as asociacións empresariales da contorna para solicitar a liberalización da peaxe no tramo da P9 Vigo-Porriño. Que pasa que nos chama a atención porque nos trouxemos esa mesma solicitude a pleno, vostedes votaron en contra,
e non entendemos por qué. De feito, despois, incluso, a través de Marea, foi aprobada, foi levada ao Congreso dos Diputados e foi aprobada na Comisión de Fomento, e despois aquí volvemos a pedir que se instara o Goberno de Mariano Rajoy a que dotara de partida orzamentaria para esa liberalización, e finalmente aquí tamén nada, non se tomou ninguna iniciativa ao respecto. Entonces nos gustaría saber cal foi o motivo de que cambiaran de parecer, o cal estamos, aplaudimos, non? Que tomaran esta iniciativa, pero non entendemos por que daquela votaron en contra e agora votan a favor. Tamén unha pregunta en relación a isto. Espere, que vou a contestarlle. Mire, votamos en contra e lle dixemos por qué. E lle dixemos que este pleno, durante o ano 5, 6, 7, 8, por aí, hasta o ano 8, tiña un dossier, pero ahora en este momento non o teño na man, non? Este pleno, con o apoio aquí o Bloque, o PSOE, Independientes e o Partido Popular, fixemos 1001 acordos hacia o Ministerio de Fomento cando se anunciaba a nova autovía Vigo-Porriño, que era garrafal para Mos. Calquera das alternativas destrozaban a zona da Meiro Longo, do Monte, de Sanguiñeda, e entonces nos decíamos que ninguna nos valía e que tiña que retomarse. En aquel momento non se falaba de retomarse, se falaba de que eliminasen a peaxe no tramo de Porriño e que non fixeran unha nova infraestructura que destrozase o noso municipio. Evidentemente, coa noticia que nos deron no ano 13 de que xusto ese trozo que era garrafal para Mos se eliminaba e se facía un túnel que se iba hacia Vigo, pois aliviou a preocupación que tiña este concello. No obstante, evidentemente o concello sempre dixo que a mellor alternativa era eliminar a peaxe. Por ese motivo, o Partido Popular lle dixo no pleno que se vostedes non estaban na corporación é cuestión de o tempo, pero que este pleno se manifestou en esta postura. Entonces, un tema político deste tipo, porque é unha cousa política de que gañamos, queira decir, nós estamos aquí e queremos apoiar isto. Me parece moi ben que vostedes queran facer o seu papel porque non estaban na corporación en aqueles anos, pero fágano, e de feito están facendo con notas de prensa e demais, fágano. Ahora, traer ao pleno de novo unha votación, traer ao pleno unha moción, parece que aquí estuvemos coitadiños, tuvieron que chegar aos de gañamos porque nós non sabíamos que había que eliminar unha peaxe, e eso non o vamos a consentir, porque aquí hai un rigor, e aquí hubo unha alcaldesa socialista, unha alcaldesa popular, pero ambas as dúas en ese sentido hubo apoios nacionalistas, o Bloque sempre é dun partido independiente, e sempre hubo unha piña contra a peaxe de Porriño, sempre. Entonces, 10 anos despois, chega gañamos e pretende que o pleno vote outra vez algo. No, mire, no. Todos os veciños de Mos saben o que pasou aquí fai 10 anos. E, polo tanto, ahora, porque a alcaldesa volve a salir á calle e dice, ojo, que o Concello de Mos ten unha postura clara. Por qué? Pois porque cando chega o goberno de Pedro Sánchez, elimina de plumazo pois un anuncio que había do presidente do goberno anterior do marzo do ano 18, donde decía, iniciamos os trámites para que se construya a nova autovía Vigo-Porriño e será alá para o 2023 e tendrá ese presupuesto. Eu dixen, unha vez máis, que a alternativa menos mala facer un túnel, pero tamén dixen que seguíamos pedindo e seguíamos recordando que este concello quere a eliminación da peaxe. E iso foi o que dixen. E por que agora? Pois porque Pedro Sánchez se cargou a partida que había no presupuesto para facer o túnel. Entonces a alcaldesa máis os empresarios salimos dicindo non estamos de acordo de que ao final nin túnel, nin con túnel, nin sin túnel, nin peaxe, nin sin peaxe. Entón é o momento de decir, señores, aquí hai un problema que é o problema máis grande de Galicia, nin é o corredor, nin é o tema de Rande, é isto. Este é o problema máis grande que ten Galicia a nivel de infraestructuras. Entonces, o que eu volvín a recordar foi que o Concello de Mos quere que se elimine a peaxe. Máis preguntas? Vamos a ver, polo que acaba de dicir. Non vou a debatir con vostede. Non, que non quero debatir. Non vou a debatir con vostede. Acaba de dicir que o goberno de Pedro Sánchez acaba de eliminar a partida presupuestaria para construir a alternativa a esta autovía, é dicir, o túnel.
Ten máis preguntas ou lle retiro a palabra? Non estamos en que presuposto, en que orzamento Non do estamos Estado en- había unha partida presupuestaria para construir o No túnel ano- da no ano 55? 18. Incluso, Mire. en que partida orzamentaria do presuposto do Estado había... Señores, o pleno o presido eu Estoy e facendo unha vostede, pregunta, señores, o pleno o presido eu. Este tema está zanjado. Mire, isto non ten lugar a debate. Estamos en rogos e preguntas. E vostedes todos os días que hai pleno fan o mismo. Vale. Chega rogos e preguntas e ahora veñen os de Gañamos a facer os seus debates. Non hai debate. Fíxome unha pregunta A e pregunta lla é a contestei. seguinte, Non lle vou a por que motivo non invitou o resto das forzas políticas a esa manifestación conxunta cas forzas empresariais para que esa solicitude tuvera máis peso institucional e político? Por que Máis motivo? É dicir, preguntas. se non era mera propaganda política, é dicir, por que non invitou o resto das forzas políticas? Máis preguntas. E a pregunta é vamos a ver, onde estaba no orzamento do Estado a partida para a pasarela peonil da Meirolongo e para ese túnel, porque a día de hoxe non a topamos. Entonces que diga que viñera Pedro Sánchez e que a quitara é unha absoluta mentira. En relación ao centro deportivo que se está construindo, mellor dito, eses dous campos de fútbol que se está construindo por parte do Celta, nestes días, con un par de días de chuvia, vimos como se arrastraba parte da lama como consecuencia do movimento de terras que afectaban os pozos que estaban situados máis abaixo. O que queremos pedirlle é que paralice ese pexón dunha vez e que se tomen medidas para que eses dous campos de fútbol non perxudiquen as traídas que se atopan ladeira abaixo, porque en canto empece a chover todo iso seguirá baixando polo monte abaixo e incluso cando se empecen a utilizar hormigón e outros produtos químicos podremos ver como eses produtos tamén chegarán ladeira abaixo. Quedou Entonces, contento, que tome xa. medidas para que iso se evita. Non me fai ninguna Usted gracia. debería reírse Non me de sí fai mismo. ninguna gracia, Debería señora. reírse de sí mismo. Hai moitos Eu de veciños, verdad hai centos que de lle veciños digo- neste concello que están moi preocupados e usted o único que lle fai é gracia e pasa absolutamente de todo. Rematou. Simplemente lle estou Rematou. trasladando a preocupación de moitísimos veciños deste concello. Rematou. Sí, ahora sí. Debería reírse de sí mismo, porque a verdad é que vostede intente facerme creer a min, a moitos veciños lle creen, moitos veciños que vostede manipula, pero que me veña a min con ese discurso dos lodos que contaminan a agua, do hormigón que contamina a agua, de todo o que está pasando, que isto acabouse o mundo. De verdade, debería verse a un espello e ver o papel que vostede está facendo. Claro que moitos veciños están preocupados, porque o que é imperdonable é a mentira que lle están dicindo vostedes, aproveitándose moitas veces do descoñecemento que ten a xente, ou da falta de formación, ou da falta de saber se efectivamente o que dicen é verdade ou é mentira. É imperdonable. É imperdonable. Eu estou moi preocupada, pero saben por que estou preocupada? Por eles. Por que se lle fai pasar a xente tan malos momentos, tanto disgusto e tanta preocupación que quedan sin auga, que se lle contamina a auga? Pero como teñen tanta cara dura ustedes? Solamente con un motivo, que é sacar a Nidia Arévalo da alcaldía como sea, o precio que sea. Non Señora, hai non difame. outro motivo. Non difame. Estou no uso da palabra e vostede vai a manter silencio, porque eu o escoitei a vostede. É o único que lles importa. O único que lles importa. A vostede, os que están sentados ao lado de vostede e algún máis que non está aquí, pero que tamén se dedica a facer o mesmo. Mire, vostede porque poña unha camiseta verde non defende a auga máis que a min. A primeira persoa que me vou a poñer sempre, me puxen sempre ao lado das traídas de auga son eu. E por máis que berren, mova a nariz, por máis que berren, por máis que manipulen, por máis que mintan, o tempo pon a cada un no seu sitio. E o lodo, e auga contaminada, e o formigón que vai chegar ás casas, que vai a contaminar a auga, que, bueno, vai ser terrible. Eu creo que deberíamos pensar en marchar de Mos con todo o que se nos ven. De verdade, vostede pensa que eu lle podo ver a cara e decirlle que o está facendo moi ben. Vostede de verdade é que non é capaz nin de verme a cara, fijamente, non é capaz. Ahora sí porque lle estou dicindo. Pero mentras lle falo, vostede move os ollos. Porque non ten valor para verme a cara. Pero eu sí, lle vexo a vostede a cara e a todos os veciños, pero sin temblar. Porque eu son unha persona firme. E o único que estou facendo en este momento é defender este concello. O único que estou facendo. Os veciños defender saben a auga. a quen defende vostede. Non me E interrumpa. non son os veciños. Non me interrumpa. Non me interrumpa, Miguel. Sei que non lle gusta o que digo. As verdades doen. Pero son as verdades. E o tempo vai a poñer a cada un no seu sitio, Miguel. O tempo pondrá a todo o mundo no seu sitio. Estou segura.
Eu estou defendendo o monte, ese monte maravilloso que temos e que podemos ter mellor. Estou defendendo as augas, todas as augas, que podemos ter a mesma boa auga que temos hoxe, a mesma riqueza de auga e mellorada todavía. Iso é o que eu defendo, pero tamén defendo que Mos crezca. E todo é compatible. E vostedes son os fantasmas que saben a que lle teñen medo vostede. Lle teñen medo a Nidia Arévalo, que volva a arrasar nas eleccións. Claro que sí. Entonces ese fantasma que anda por aí, que se chama Nidia Arévalo, ese é o medo que vostedes teñen, que xa non saben o que van a facer, o que han de facer para ser o goberno de Mos. Entonces que fan? Entrar na casa da xente e dicirlles que o hormigón, os lodos, que van a quedar sin auga, que van a quedar sin auga potable e algún sin auga incluso. Pero sigan por onde van, que van fenomenal. Eu sigo tamén no meu camiño. E o meu camiño é o de defender este concello, o futuro deste concello. Eu non quero pasar a historia por ser a alcaldesa que lle privou a Mos de crecer, que lle privou a Mos de ter un monte mellor e que lle privou a Mos de ter unhas traídas de augas máis ricas en auga. Non vou a pasar a historia por eso. Por iso eu antepoño os intereses de Mos por encima dos electorais. E por iso levo moito tempo traballando aquí cos concelleiros, con 11 concelleiros, e coa Xunta de Galicia, e co Estado de España tamén, cos ministerios de Medio Ambiente, co Ministerio de Fomento, traballando, todavía vendo como isto pode ser mañán unha realidade. Todavía vendo, é a nosa obligación. E vostedes e outros que estaban en esta mesa e sin pasar nada, de repente desapareceron. Se puxeron unha camiseta verde e se dedicaron a visitar os veciños mentíndolle. E un político non pode mentir, nin pode manipular, non. Por eso van a estar no seu sitio dentro de moi pouco. O tempo pon e quita razóns, Miguel. E parece mentira que vostede, coa formación que ten, intente vir aquí a facer ese papelote, hombre, que o fagan outros. Pero vostede que veña aquí a decir: alcaldesa, pare xa iso, os lodos, o formigón, as augas. Hombre, por favor. Por favor. Debería escutar máis os veciños. Sobre todo esas que se manifestaron aí. E manifestaron pola súa propia conta. Alguna pregunta máis? Non, ninguna pregunta máis. Os veciños saben a quen representan. Bueno, eu quería dirixirme ao concelleiro responsable de Vías e Obras. Non sei se o que me dirixe a vostede, como me ten correxido algún pleno anterior. Me dirixe a vostede, me dirixe ao responsable de... Se dirixe a min. Bueno, eu quería preguntar por unha obra que executou este concello no mes de novembro, un asfaltado. Hai o camiño concreto, chamase Coto de Arriba. Nos preguntamos, por medio dun escrito, solicitamos quen elaborou ese, que presuposto en ese camiño e os datos técnicos de asfaltado ese, criterios que se usaron para asfaltar ese camiño. Non nos contestaron, tamén somos conscientes de que o veciño, os afectados, puxeron unha queixa no Concello. O que si quero preguntar se o Concello ten coñecemento de como está actualmente ese camiño, despois de 4 meses está asfaltado, porque se non, queria saber se ten coñecemento ou non, primeiro, dese camiño, como está actualmente ou non. Contestaremos por escrito, nada, máis preguntas. No, yo digo eu aquí directamente. No. Mismo, ese camiño mire, ahora mismo está. Roberto. Un asfalto degradado de tal maneira. Roberto, o pleno o presido eu. Vale, non hai máis preguntas, Mira, outra nin pregunta, resposta a outra. Quería preguntar por o que se anunciou fai pouco, fai uns días, na xornal, que a depuradora de Erville e de Petelos iba a se conectar directamente ao saneamento da depuradora de Villarei. Quería saber quen iba a financiar esta obra, se se van a desmontar unha vez que se execute esa obra, se van a desmontar as depuradoras ou non, ou van a ficar como... Contestaremos por escrito, máis preguntas. Moitas grazas. O tema quería tamén pola contratación do servizo de limpieza de cunetas, xa que este ano se sacou o servizo outra vez, algo que sei que os veciños e veciñas demandamos, xa que pois temos moitos camiños que limpar. O que si é notable a reducción de presuposto que hubo, xa que o servizo se mantén, pero é unha reducción dun 30% do presuposto. Quería saber realmente onde ese rebaixe da concesión, en que o servicio en que cambia o servizo. Falamos dun 30% de reducción do servizo. Falamos de que había un orzamento presupuestario para... Xa me fixo a pregunta, máis preguntas. De 76.000 euros e agora pasa a 50.000 euros. Cada partida, son 2 partidas, pois é moito dinheiro, entón aí queríamos saber cales son... Me pode facer a seguinte pregunta? Sí. Preguntarle as obras que están executando por Noite de Puxeiros, de que hai
un cambio de sariñeiras e todo iso, quería saber cal é o orzamento, cales son os plazos de execución desa obra e en que partida presupuestaria vai esa obra. Moi ben. Gracias, Aurora. No, perdón, non queda máis máis, por favor. Bueno, o camiño Perral é o camiño que transcorre depois de Petelos as Baloutas, é un camiño que está sin pintar, é un camiño que sufre pois varios tratamentos, sobre todo cando transcorre por riba do río. Ahora mesmo pois hai un momento de tránsito bastante grande, sobre todo xa de primeira hora polo tema dos accesos ao Polígono de Gadaña e aparte pois tamén ahora unha vez que empeza a actividade no campo das Baloutas, pois o tráfico é notable. Entón, pedíamos desde aquí, desde o noso grupo, que se intente mellorar no que se poida ese camiño, pintando ou ancheando aquelas zonas máis estreitas. Xa que o tránsito que se soporta, pois é o dito, non? Que é un tránsito moi alto. Mirando como vai evoluindo as obras da Costilleta e das Angustias, a nosa pregunta é que hai en zonas onde está quedando a acera, o que son as aceras mesmo ao mesmo nivel que o asfaltado. Queríamos saber se iso se vai rebaixar o asfaltado para poder depois meter un asfaltado novo ou vai quedar así, xa que a altura que trae na Nacional 550 é bastante máis superior que cando chega a zonas estas angustias, que aquí o nivel é bastante inferior. Queríamos saber se vai quedar así ou como vai quedar aquilo. Se me pode contestar agora ou todo por escrito. Xa lle vou contestar todo por escrito. Bueno, sabemos que estamos en campaña para as eleccións municipais e hai que facer o que non se fixo durante estes 4 anos. Estamos mirando que hai camiños, este ano o Concello está facendo un esforzo moi grande en asfaltar camiños municipais, en humanizar varios tramos de viais tamén neste Concello, que, temos que reconocer que, por fin se vai a facer o Celas, por fin se vai a facer o camiño de Covelo, e iso, benvido sexa, que é mellorar a seguridade dos veciños e o tránsito dos vehículos tamén. Pero sí que hai outros camiños que non están recollidos en ningún presuposto e que se están asfaltando, e queríamos saber cales son eses camiños e que criterios se siguen para asfaltar uns e outros non. É certo tamén que hai un inventariado de camiños que se acaba de aprobar, pero queríamos ter coñecemento desde a oposición cales son eses camiños que van a asfaltar fora de os que están xa recollidos nos diferentes proxectos xa aprobados polo Goberno. A esa voucha contestar. Son os camiños que nos piden os veciños. Nos vamos ás parroquias, nos reunimos cos veciños, acuden moitos, as directivas, as asociacións de veciños, máis os veciños da parroquia, e de aí sale unha relación de camiños e son os que se van facendo. Cada parroquia nos pide os seus camiños de un ano para outro, é dicir, estamos facendo os que nos pediron o ano pasado. E o ano que ven faremos os que nos están pedindo agora. Pediría que se hai esas relacións de camiños que está xa decidido polo Goberno, que non fagan chegar, simplemente iso, ter coñecemento onde se gastan... Non, é a miña folla de ruta de traballo, non lla vou a entregar. Nós simplemente estamos preocupados onde se gastan os recursos deste Concello, que queremos ser coñecedores onde se están invertindo. Bueno, cada vez que se fai un camiño, vai abaixo, pregunta quen o contratou, como se contratou, canto costou, e non lle vou a dar a miña axenda de traballo, traballen vostedes que o que teñen que facer. Pero non me derive para un sitio que realmente está por dar información, pois estou dicindo que Coto de Arriba, de fai 2 meses que solicitamos esa información e non Madero. Lle dixen que lle vou a contestar o que me acaba de preguntar. Sorpresa nosa tamén é que fai 15 días, aí na zona de Tamega, onde está o Campo do Louro, hai varios sacos de caucho. Queríamos saber que fai ese caucho aí, xa que o campo de fútbol está rematado desde agosto do ano pasado, e queríamos saber que fai aí. Pois se realmente... Entón que lle vou preguntar? Luís, pero tú non te das conta o papel desta xente? O sea, importan as narices o estaba acabando eu, tiña uso a palabra, quería que me contestaran ese caucho. Quería que... Pero si quedas contesto, a verdad que... Quería que me contestaran que fai ese caucho, si realmente... Si sabe de sobra que fai o caucho aí, o sabe de sobra. Quero saber se realmente ese caucho é do que falta por votar para acabar a obra que supostamente tiña que estar acabada fai 2 anos, ou é porque hai que renovar o caucho, hai que botarle máis caucho. Quería saber que empresa é a que executa esa obra. Tranquilo, contéstame, se queres, Luís, pensaba acabar a primeira pregunta. Siga preguntando. E que é a empresa que vai facer esas obras. E en que plazo vai facer esas obras, evidentemente.
Paciencia, chicos. Paciencia non, a ver, eu o que pido Paciencia. é un pouco, igual que a vostede nos, levo dicindo eso varios plenos, igual que vostede que nos pide que mantemos o respeto ao turno de palabra, Estoy respetando. esta vez, pois, ni Estoy usted ni respetando. Luís pois están respetando o meu turno de palabra. Se fai moita gracia, e me contestan, e intenten contestar, pero contestar, non digan xa se fará, ya diremos, xa se contestou, iso non é unha contestación realmente. Se a vostede isto non lle preocupa, pois a este grupo sí e a máis veciños tamén. Gracias. Mire, eu me teño que reír, porque senón choro. Non chore, prefiro que chore. Mire, terminou. Prefiro que chore. Terminou. Non, me estou contestando, como Pois, contesta usted. vostede sin terminou e respetar agora a turno de falo eu. palabra. E eu lle dixen ao seu compañeiro. E que me teño que reír. Me teño que reír. Vostedes, se foran concelleiros serios, que non tuvesen esa maldad que teñen, pois aquí hai máis persoas na oposición que cando lle toca o turno de preguntas, fan as preguntas tranquilamente e non con esa retórica. O dos sacos de caucho é o exemplo máis claro da falsedade e da retórica, porque vostede sabe perfectamente por que están aí os sacos de caucho. Entonces, mire, non lle vou a contestar nin por escrito, nin aquí no pleno. Vaya ao xulgado se quere e diga que non lle contesto, porque hai que ser mala xente para vir aquí a preguntar por eso, Hai que, de verdade, a cantidad de preguntas que vostede está facendo aquí dos asfaltados, hombre, por favor. Hombre, por favor. Entonces, é que me teño que reír. É que o está provocando, é que os concejales, pois así é o que está provocando. Entonces, a vostede lle dá igual o corcho, o caucho, o asfalto lle dá igual. O que quere vir aquí a facer o seu papel. E mire, se alguén escoita os veciños son eu, E non diga que a min isto me dá igual. Pero vostede sabe o que está dicindo. Dicíndolle a alcaldesa que a min isto me dá igual. Aurora. Mira, eu que por alusións de contestar sobre ese tema. Non estamos en uso da palabra xa a súa, vale, Aurora. Vale. Gracias por... E vostede dice que estamos nun concello democrata. Aurora. Vostede dice iso. Gracias. A democracia... Gracias por respetar aos concelleiros como vostede respeta. E sobre todo os concellos da oposición. Aquí hai un turno de palabras e o seu rematou. Muchas gracias. E agora ten a palabra Aurora. Sí, eu queria preguntar se están funcionando xa as ludotecas municipais. Lle contestaremos. Non me pode contestar se están funcionando, non lle se estou... non, se hai algún problema, se van a solucionarlos, se van a abrir, non sabemos, bueno. Non sabemos, non, lle contestaremos, lle dixen. Sí que sabemos, pero voy non é unha cousa de datos, de que teña que buscar un informe. Pero que eu podo contestarlle ou non, porque a lei mo permite, entonces non lle vou a contestar no pleno. Eu tamén podo falar non gusta probada. Bueno, pois eu cando me corresponda lle mandarei un escrito de o que pasa coas ludotecas. Hai un rato acaba de dicir que con todo esparpajo, os políticos non poden mentir. No pasado pleno dixo que ustedes traen todas as nosas mocións cando verdade que teñen votadas todas a maioría das que traemos. Voulle a refrescar a memoria. Dicembro 17, moción vetada, moción contra un concello de Mos a Fomento para auxiliar os trámites para cumplir o mandato do Congreso dos Diputados a solucionar o problema da A55. Marzo 18. Pero que é o que me quere decir, que non lle entendín? Voulle a decir as mocións que temos nos vetadas. Vetadas? Sí. A mesa de diálogo para o transporte público. Vetadas. Vetadas? Veto. E onde é que minto eu? Que usted dice que trae todas as nosas mocións. Esas mocións non viñeron. Abril de 18, sentencia de la manada, vetada. Mayo de 18, fomento, frenar a burla de fomento aos mosenses, vetada. Setembro de 18, apoio dos traballadores da Radio e Televisión Galega, tamén vetada. Mire, pare xa con esa lista. Pare xa. A prostitución, efectivamente. A prostitución, sí. Esa foi a de Porriño. Sí. Mire, Aurora, eu lle dixen a vostede e a toda a corporación de que solo traería a pleno, porque non sei se sabe, pero a competencia de decidir se as mocións se traen ou non se traen é da alcaldesa. Vale? Entonces, pois se non o sabía, o orden do día quen o fai é a alcaldesa. Entonces, lle dixen un día que as mocións que non foran temas de Mos non se iban a traer. A prostitución, la manada, a TVG, todo iso que está dicindo aí, pois non é que estén vetadas, é que si quere vai ao Parlamento de Galicia e debate ali, ou o Parlamento de Europa ou o Congreso dos Deputados, porque todas teñen cabida ou en Europa, ou en Madrid, ou en Santiago, pero aquí non. Entonces, mire, volvo a repetir, quen gobernamos somos nós, e as decisións que tomamos a veces non gustan, pero somos os que estamos gobernando. Entonces, eu con todo o respeto, lle volvo a repetir
O que lle dixen aquel día, as mocións que non sean de Mos non se van a traer a este pleno. Porque non lle afectan os veciños de Mos. Pois eu digo que non somos a oposición, a nosa contestación tampouco pode nos gustarlle, pero é noso Claro, traballo. moi ben, pero onde está a mentira? Claro, no, Onde está a a mentira é mentira? decir que ustedes traen todas as mocións. Usted vai dicir que todas as mocións que trouxe o PP son todas municipales? Non trouxe ninguna moción No. que non fora municipal? No. Vale. No. Xa lle contestaré no. Pois non. Vale. Tema de Mari Carmen. O ano pasado xumos Tema unha... de que? Mari Carmen, silla de ruedas, camino de aí arriba. Díxonos... A ver, Aurora. Claro, que... A ver, eu creo tema que, de Mari Carmen. Eu creo que no. as cousas hai que preguntalas como hai que preguntalas. Bueno, pues eu estou falando... Soltar un pleno tema Mari Carmen. Eu estou falando sobre o tema de Mari Carmen. Pues tendrás que expoñer en primer lugar É que estaba falando. Bueno, no. Pero que quere que fale a carrerilla? Estou facendo un alto. Tema de Mari Carmen. No fallo no final do ano pasado, fixemos enrogos e preguntas, e quedaron de darlle unha solución, quedou de falar con Mari Carmen con súa nai. Sabemos que ao día de hoxe que non falaron con elas. Pregunto, e falaron con elas? Máis preguntas. Non, nada máis. Gracias. Patricia. Sobre as obras de Cela, do que xa está feito, está xa rematado, porque... No. Porque Quedan... miro que a carretera donde nas casas que hai, a ver, entrando de Cela ou enfrente ao colexio mismo, como non se colleu un pouco máis para baixo se os veciños non daban, ou porque non se fixo un pouco máis ancho, porque ali pasan autobuses do colexio do público, sale tamén do... Ampliar o vial, dices? Claro, hacia as casas que hai hacia baixo. Foi o que nos dixo Soraya, eso. O proxecto marcaba, se non é que agora eu falei a empresa que falarase que foi a segunda fase, que supoño que será mesmo, non sei, para que contemple iso que... Porque se fai estreito, o sea, pasas por ali, ves que se pasa un autobús ou un coche, así que se fai, e unha vez que estamos en obras, e unha vez que estamos gastando dinero, pois que as cousas queden. Por esa parte da no, que o proxecto non contemplaba nada disso. Pois a ver se no segundo se pode meter. Eso outro día en Cela nos dixeron varias cousas que tomamos nota delas, porque, bueno, o proxecto foi como foi, iba bastante axustado, entonces non daba margen para moitos cambios, non? Pero sí, efectivamente, como ahora hai a segunda fase, pois cousas como esa se van a contemplar. Despois o poste tamén que hai na entrada, queda ali no medio, sí. Se o retiran. O tema do soterrado de Fenosa, o tema do poste, o tema de ampliar un pouco o vial e facerlle un muro á propietaria, o tema do peldaño, que tanto problema está dando un peldaño que ten Bugarín. E aí non me fixeiras. Sí, pois ten un peldaño, eu tampouco me había fixado hasta que o dixeron outro día en Cela. E me fun ali, o día seguinte pola mañá o deixaron no colegio, e dixen eu, pois aquí está o peldaño. E xa falei con el, e lle dixen que había que retiralo e o vai a retirar. Pois eso non o mirei. E creo que era o que quedaba, non? Sí, porque o tema das cunetas, frente a Bugarín ali tamén estaba no proxecto, que tiña unha empresa que fixera estar. Sí, a entrada hacia abaixo. Vale, despois vindo Cela, en Olegario Rodríguez Pérez, entra a miña casa e a do Concello. Hai ali na carretera que hai un balado, así, ao lado da carretera, hai un camiño ali con as entradas dunhas fincas e caiu abaixo se pode pasar a arreglar. Pois te facer a pregunta, pasa agua por regato aquilo, non? Sí. Está pasando agora ou non? Ahora no, pero ahora cando Non pasa porque está caído aquí. No, porque además ahora no, eu creo que non pasa. Pero ahora cando veña o tempo de regadío sí que, por ali sí que pasa. Sí que pasa. No, porque ir a notar a terra. Sobre o concurso fotográfico, bueno, decir primeiro que nos, de principio, por motivos laborales non vamos a poder estar o viernes, hoxe vai Silvia intentar vir as recepcións, pero o viernes, de principio, por motivos laborales non vamos poder vir ninguna das dúas. Sobre o concurso fotográfico e outros concursos, que miramos que cando se fai un concurso aparecen os nombres dos participantes. Non deberían. Eu creo que non deberían, porque, a ver, ti no Facebook se pos o ter máis personas de amistad, ou ter máis amigos, ou simple que tes unha familia ou así, faise máis a persona e non en sí o que é a fotografía. Eu creo que se debería valorar máis a fotografía. Entón creo que nese concursos, en todos,
no máximo, como cando se fai da rosa, que non aparecen os nombres, que non deberían aparecer os nombres e a xente apreciar máis o que se está facendo, sobre que se está facendo o concurso, e non o nombre da persona. Pois a verdad que se pode ter en conta, non... Porque creo que se apareceran as fotos, a xente ia valorar máis a foto e non o que Pero- presentou o meu primo ou o meu amigo. Pero o xurado... Eu creo que ni siquiera Pero o nombre, as primeiras son polo Eu creo que- digo nombre, só a foto. No, eu creo que Ah, dices tú que a xente que apoie o mira, mirar o nombre que apoie, Claro. Nos claro. A ver, esperamos que así va a ser máis equitativo e que creemos que non a día de No, hoxe. porque O sea, se fixo a prueba e o non pre- nos gustou. Porque ahora ao principio colleuse os que máis me gusta teñen. Entón, Claro. eu que máis ou familia ou amigos ou que sea, Pensamos que a apoio xente iba a ser teñen. objetiva e iba a ir a foto, pero No. non Entonces, foi así. eu creo que o nombre, tanto niso como cando se fixo as redaccións, por exemplo, do Z, bueno, que fomos nos a xurado, pero creo que en todos os concursos non deberían aparecer o nombre dos De participantes. feito, os O concursos... xurado non ten que saber, o xurado ou os que voten, non teñen que saber de quen é ese... De feito, nos concursos de fotografía a maioría son anónimos. As obras, as fotografías son anónimas para que se vote con máis objetividade. Pois igual habría que haber o feito así. Porque, Sí, no, e porque eu incluso, creo que ainda así así, eu non creo é que no objetivo. Facebook non nos gustou a experiencia, vamos, porque eu creo que incluso ti podes decir a todos os teus amigos cal é a tua foto e na que non poñes o nombre e ao final vai ser o mismo, sabes? Non é o mismo, é parecido. Sí, no, Pero ti bueno. ao final lle dices a todos os teus amigos, Estás como familia, volta, mira, tío. votar esta que é a miña. Entón, bueno, pois foi unha experiencia que se fixo, pensamos que iba a ser máis equitativo, pero creemos que non, realmente. Eu creo que non. Oh. Así, porque o seguí un pouco no Facebook, creo que non. Que non. Os Tanto nese resultados non concurso foron como os noutros, esperados, que non vamos. deberían. Por exemplo, cando foi das redaccións do Celta, recibimos as redaccións, tamén viñan co nombre. Eu creo que non debe aparecer o nombre dos que concursan. Non saber nunca quen é. Eu vou a votar as redaccións, non vou a votar porque se chamen fulanito ou menganito, porque ao final sempre pode, tanto pode Hai que ser asignar positivo un como pode número ser e punto. negativo. Entón creo que é un número e o nombre do participante con sobre pechado e votar o que estás votando, a redacción ou a fotografía ou o que sea, o debuxo cando é das postales ou o que sea. Creo que Moi ben. deberíamos cambiar esa forma. Nada máis. Gracias, Patricia. Emilio. Bueno, isto está clarísimo de que esta legislatura vai acabar e vamos a estar pleno tras pleno en un mitin político. E canto máis hacia o final, máis ainda. Pero hoxe gustoume bastante o mitin político que oín aquí. Gustoume bastante. E hai outro tema por aí que tamén me está gustando. Ao final, debe ser que a sustancia está no final. Falouse aquí que había que parar os campos do Celta. E pedíndolle á alcaldía que paralizara os campos do Celta. Bueno, pois creo que tuveron un escape bastante importante, porque cando están falando de parar os campos do Celta, están pedindo que se pare, respéteme, por favor. Oye, Que non quero Miguel, pero está dicindo algo que non é que se certo. calle, Miguel, por favor. Miguel. Emilio, No, é que, xa está ben. No, que está dicindo algo que Miguel, non paramos de, pero non Miguel, paramos de parar os campos do Celta. Miguel, Sí, Miguel e Roberto, tedes que aguantar porque tamén aguantamos os pero que demais. levanto O que non pode ser é que Se estedes está aquí. dicindo algo que non é certo, hombre. Sabedes o que é isto? A consecuencia de estar ¿eh? No, pero acaba de decir algo que non é certo, non estou pedindo que paralizara os dos campos do Celta. Podo subir o tono de voz bastante Miguel máis e alto. Roberto pido silencio, se non Aquí lles se gusta se pediu- van. Aquí se pediu que se pararan os campos do Celta. Pero quen o pediu? Eso o escoitei eu e todos que están aquí, eso pleno Sí, está señor. grabado. Sí, A ver, señor. A Sí, partir da señor. modificación puntual da Sí, rexión. señor. Que non Para está a rexión, debatindo para con usted, señor, nin con ninguna opción política. E respéteme, porque eu jamás o interrumpí a usted, nin a nadie. Entonces, quero que lle quede claro aos vecinos de Pereiras que queren pasar por encima dun acuerdo que tuveron eles na súa parroquia e que para que lle paren os campos. Me parece unha falta de respeto hacia os vecinos de Pereiras. Entonces, aí quedou clarísimo que se paren os campos. Os lodos, ese outro tema, eu non os mirei, parece que nadie os mirou, pero alguén que os mirou, non sei agora. O que sí está clarísimo é que aquí se pide que se paren os campos. Parece unha falta de respeto total contra uns veciños dunha parroquia de Pereiras. Que
que tomaron o seu acordo libremente. Tamén estou me sentindo moi orgulloso de que cando se fala de rebaixar un inicio, todo eso, cando se fan obras, isto é un local particular, un local público, e agora as presentacións das campañas vanse facer todas en Mos. De verdad, estou moi orgulloso de ser de Mos, da capital, porque ali vai ser o arranque político de todas as opcións políticas en Mos. Moi ben, eso parece ben. E para terminar, no Paseo do Louro hai un problemilla ali na Ponte do Río, hai un problema ali bastante complicado. Que pasa? Que pasou? O que pasa é que para resolver aquel problema había que limpiar un pouco o río, pero xa sabemos que ecológicamente non se lle pode tocar. Fala dun buraco. Hai un par de que o rebote, aquí lo ven provocado por un rebote que ven desde atrás onde está o parque, o parquito que se fixo ali, pega ali o rebote e o carrú a punta. É un rebote de agua sai ali. Claro, o non poder tocar... Eu pasei onte, non mirei. Sí, está comendo o muro hacia o parque. Pega Na pesqueira, na pateira. Na pateira. Na pateira. Na pateira, onde se fixo o parque aquel, ali na pateira pega a agua, o caudal do río está orientado hacia aí, pega e o rebote escava onde estaba a sardiña aquela que subí, está excavando e aí... No, de todas formas o problema aí é que a non deixar tocar esa pontella toda que hai ali, ao baixar con arrastres, tapón ali, o que fai aquela zona encher vai comendo. Sabe, a parte, agora o que o está provocando é o rebote, porque se vas adiante, miras que cabou un pouco ali no parque, claro. E o rebote enfrente. Nada máis. Gracias, Emilio. Pablo. Eu quería volver a decir o tema da arqueta aquela ali. Non foron ali? Non. A que está na entrada ali da carretera da vía? Pois aviso yo ao consorcio, estuve con eles ali, Sí? Sí. É unha izquierda, pero non é nosa, é da traída de agua. É de traída de agua. Sí? Sí, non é nosa, é unha que está entrando na carretera da vía, despois digo chicale. Pero de todas formas o consorcio va a vela, Non se non é tampouco, Pois algo de agua sé, pero non é nosa do concello, vamos. Por a parte de cemento. Sí, é claro, o tema é... Non é nosa, pero de todas formas iban a arreglala, Pero aviso yo a la salida, acórdamo yo dicimos. Vale, o tema, gustaríame saber, non sei se tendría que ir arriba ao urbanismo, como vai o expediente da obra esa de peinador, da carretera, sabes? Que obra peinador? Asfaltado será. O asfaltado será. De que obra peinador? No. A de... A vía tranvía. A que está ali por dentro... Alguén que vai a salir aí. Si queres, esperamos un urbanismo. Vale. E da casa esta. La famosa, el problema que... No, urbanísticamente están ejecutando la licencia tal cual se le dio que estaba correcta. La licencia está correctamente medida y se puede comprobar. Eso es otro tema, no es urbanístico. Urbanísticamente se puede comprobar y se está ejecutando conforme a licencia. Y se abrió un expediente de investigación de oficio de esa titularidad y todo apunta a que se va a archivar porque no se demuestra la titularidad de tranvías. Vale. Eso... Sí. Na documentación que temos a día de hoxe estamos la vendo. No se trajo nada porque se está haciendo por tramos la investigación de tranvías, entonces es una carretera muy larga y se irá archivando parcialmente, entiendo, cada punto que se estudie. Bueno, señores y señoras, levantamos a sesión. Moitas gracias, bos días.